Muy bien, atopáchedes a miña carta. Eso quiere decir que descifráchedes o mapa e que estades preparados para unirvos a miña aventura. Este ano son explorador. Deixa de que vos conte. Sabedes de onde é este mapa? Seguro que se vos fixades como vos exploradores o descubrides. Si, son as nosas costas. A Coruña pertence a Rías Altas e unha das súas rías é a de Laxe Corme, entre as que se atopan os nosos concellos de Ponteceso e Malpica de Bergantiño, en os que se encontran, por suposto, as nosas escolas. Que se ve ao lonxe? Colle da lupa. Exploradores, aquí comeza a nosa aventura, en Ponteceso. Este municipio ten 14 parroquias e 6.696 habitantes, repartidos en dous núcleos urbanos, Ponteceso, capital do concello, e Corme Porto, Vila Mariñeira. Eso que está desvendo o fondo é Ponteceso, e a desembocadura do río Anllóns. Percorre o sur do municipio ata a súa desembocadura na ensenada da Insua. Que tranquilidade camiñar a carón das ferventas da Saíma. Acompañadas polo murmullo do río, tedes que visitalas, pero para iso, sabedes onde se atopan? Que é unha ferventa? Vinde a pasear polo estuario do río Anllóns. Parádevos a apreciar a flora e a fauna deste lugar cheo de vida. Como vos biólogos, explorad as especies e a súa importancia nos ecosistemas. Mirade que fermosas paisaxes se forman na desembocadura do río Anllóns, onde se forma a ensenada da Insua. Continuando coa nosa ruta, atopamos as dunas da Barra. Como se chama esa illa que teñen en fronte? Eso deixo nas vosas mans, así que a investigar. Mirade que fermosas vistas da praia e as dunas da Barra. Seguindo a costa cara oeste, chegamos ao Mirador Natural de Monte Branco. Mirade as vistas, espectaculares, verdade? É o punto dende onde se divisa Ponteceso, Cabana de Bergantiños, El Axe e a ensenada da Insua, onde se amontoa a area e se forma un grande conxunto de dunas de case 2 km de longitude e uns 14 metros de anchura. Esa area terpa polas ladeiras de Monte Branco até o alto das Travesas. Por que? Eso xa mellor o deixo nas vosas mans. Como vos exploradores, volvamos ao mapa. Mirade canta riqueza teñen as nosas costas. En dous pasos atopamos ensenadas, bahías, ríos, praias. Mirade a que praia chegamos, coñecédela. Si, é Valarés. E a seguinte é a Praia da Armida, na ensenada de Corme. É unha das praias moi recollidas e que conta cunha illa en fronte coñecida como a Illa da Estrela. Sabedes por qué? Coñecedes a lenda? Como podedes ver na nosa ruta, estamos percorrendo ali a ría de Laxe e Corme, que está ben marcadiña neste mapa que vos ensino. Se continuamos a ruta, chegamos ao Faro do Roncudo, un lugar de referencia na Costa da Morte. Seguindo o noso mapa, chegamos á Praia de Niñóns, outra das máis fermosas e visitadas polo turismo. Salidos do Roncudo, comenzamos a percorrer a Costa Nariga, cos seus acantilados e cabos. Así, o faro de Punta Nariga avisa os barcos da proximidade da costa. A próxima parada é a ensenada de Barizo, a praia de Seiruga, na ensenada do Esteiro, e a praia de Veo. Cales son estas illas que están en fronte do Cabo de San Adrián? Sí, ali, en fronte da Armida. Entre estas illas e a costa hai un canal. Digo illas porque non é unha, son tres ou máis. Teñen algún faro? Ala, a investigar. Ser son ben bonitas. Aquí remata a miña ruta, pero comeza a vosa aventura. Así que mans á obra e a descubrir todos estes fermosos paraxes que caracterizan as nosas costas, ricas na súa variedade de especies e ecosistemas. Eu andarei na procura de libros que vos axuden nas vosas investigacións. Ata pronto, exploradores! Un saludo do vosso amigo Dendrín.